Case un ano despois de terse iniciado a negociación dun novo convenio colectivo para o sector da conserva en Galicia, as conversas están prácticamente estancadas. Hai máis de 30 anos de que non se moviliza este sector na procura dun convenio digno para os traballadores e traballadoras do sector. Estamos falando dun sector que a día de hoxe, dos sectores que hai industrializados, me dá rabia decirlo, pero é así, é o sector máis precario o que se trata en tema de convenio. As organizacións sindicais representadas na mesa de negociación denuncian a falla de vontade da patronal, que se limita a reproducir o contido do anterior convenio sen introducir melloras nas condicións dos traballadores. O que son as ofertas por parte da patronal en ningún momento foron dirixidas a unha mellora no sector. A patronal estuvo durante todo o ano, ou máis ben durante as primeiras 5 ou 6 reunións que foron virtuales, estuveron simple e llanamente se dedicaron a ler o que era o antigo convenio colectivo, o que está ahora vencido e porque estamos pelexando unha mellora. Ademais das demandas salariais, o obxectivo principal dos traballadores é acabar coa brecha de xénero que arrastra un sector maioritariamente feminino. Demandan tamén que as quendas para traballar en fin de semana ou festivo non sexan impostas senón acordadas cos traballadores, que deberán ademais percibir un complemento superior que o proposto pola patronal. E un sector que ademais amplamente feminizado, un 85% das traballadoras do sector son mulleres. Os salarios actuais que había están xa moi por debaixo do que é o salario medio. Unha igualdade retributiva a igual traballo parece de sentido común que ten que haber igualdade de retribución e máxime cando vai en detrimento das compañeiras do sector, casualidades da vida. E, por suposto, o terceiro piar sería o que calquera turno de traballo que se organice en fin de semana sexa acordado co comité de empresa e que non se perdan as condicións salariais que se manteñen a día de hoxe. Os convocantes fan un chamamento a secundar a folga que se desenvolverá en 3 xornadas. A primeira este venres 21 de xaneiro, no que terá lugar unha concentración ás 12 do mediodía na Praza do Concello de Boiro. O paro repetirase os días 3 e 4 de febreiro.